Bombillas Vigo, dígame. Hola, señor alcalde, sí, dígame. Sí, estábamos esperando a súa chamada, sí. Sí. Dende agosto xa. Sí, este ano imos tarde, Dígame, para cando quería? Para mañá. Mañá sábado 14. Sí, sin problema. Témolo todo listo, sí. Claro, está onde ando ano pasado. Sí, 12 millóns de LEDs. Contados e revisados. Vale, pois para sábado, non se preocupe, señor Abel. Sí, témolo todo controlado, gracias. Unha cousa. Por favor, non se meta moito co alcalde de New York, vale? Que este parece bo chaval. Vale, venga, gracias. Antonio, a comadreja xa dou a luz. O paxaro está no niño. Que chamou a Abel, mona. Eso, que hai que poñerse a andar. Escoita, vai á nave e colles os LEDs. Sí, que Abel quere poñelos este sábado, mañán. Veña. Madre mía. Un ano máis, Abel Caballero confía en nós para a iluminación do Nadal de Vigo. Non en vano, porque nós chamámonos Bombillas de Vigo, puxémonos así porque Luces de Vigo parecíanos moita cara, non? E nós levamos 30 anos neste negocio, nesta empresa, e hasta que chegou Abel non se facía un peso. Ahora, a día de hoxe, só nos dedicamos a poñer as luces de Nadal de Vigo. Tocounos a lotería. ¿Qué tal, jefa? ¿Qué tal, jefa? Xa vi que andaba falando sola. Teña cuidado, que así empezou Miguel Ángel Rivilla e non hai quen lo calle ahora. ¿Qué tal, jefa? ¿Cómo está? Estou dicindo que nos tocou a lotería porque traballamos unha vez ao ano. Sí. Unha vez ao ano. Antonio. A lotería tocou yo o padre de la miña mal. A ese sí que lle tocou a lotería. Nos vamos tirando. Veselle moi centrado o padre de la miña mal, súper centrado. Eu que digo tamén que traballamos nesta época, nada máis en todo o ano, solo para isto. Había que buscar outra fecha para traballar, non? Para traballar un pouco máis, joder. Non? E que propós? Eu, por exemplo, en Redondela, fan un entroido en verán. Por que? Naide o sabe, pero fan un entroido en verán. Podíamos traballar en verán, iluminamos Redondela, e hora de inverno iluminamos Vigo. E ya está. 2 por 2, 4. E eso? Esa tontería de querer traballar máis? Mira tamén os de Land Rover ahora, Que lle pasa? No biche? Os de Land Rover ahora traballan toda a semana, bueno, levan unha, a ver se aguantan outra. De momento levan unha máis. Eu digo por diversificar un pouco o traballo, porque... Dixen mil veces que non, vale? moi ben. O sea, nós chamámonos Bombillas Vigo e só facemos as luces do Nadal de Vigo, porque así centrámonos só nunha cousa. E cando estás centrado nunha sola cousa, estás aí encima, Correcto. Por exemplo, cando é un trío, xa é xa aí é lío. Aí centrado. Centrado. Vamos a ver. Eu nunca fixen un trío, por exemplo, Eu tampouco. A mí propoñeronme, pero dixen que haxe unha persona mirando e dúas tal, a mí eso non me chama atención ningún. Bueno, non vai así exactamente, pero estaba che dicindo que se nos ocupamos solo do alumbrado de Vigo, está todo controlado, entendes? Claro que sí. Facendo as luces do Nadal de Vigo, nada, todo chupado. E onde están? Non pode fallar nada, témolo todo controlado. Ao dedicarnos a eso nada máis, non entendes? Se nos dedicamos a eso e a salpicón, pois podíamos ter follón, pero ser eso solo. Donde están as luces de Nadal de Vigo? Me cago en la mar onde as metiño as luces.
Ponas en coto. Perdón? Jardeinas non sei onde están, Mire que busquei por toda a nave e non aparece. A ver si vou ter que ir a buscalas, Non, xa aparecerán. As cousas cando nas buscas é cando aparece. Ai, la madre que me É pariu. verdad. As cousas cando nas buscas é cando aparece. Xa verás, Lucas, o Dandy Lucas, cando non busco o conocimiento, como ya aparecer. Hai de aparecer. Sí. Pero bueno, non pasa nada, que máis dá? Para que queran luces agora? Vamos a ver, Antonio, por favor, Pero para que queran as luces agora? Acaba de chamar ahora por teléfono a Abel, Sí. que quere que instalemos as luces mañá, sábado. Marda mañá. Quere mañá. Marda o sábado, que pa lunes, Dios que mío, pa martes, perdemos que la pa semana que ven, que pa o mes que ven, que mardará. Como que más dará? Hasta que veña o Nadal, que marda. Pero que tías tonto. Cando é Navidad? Como que a Navidad, Cando Antonio, é en diciembre. Que día? O 25 de diciembre. Outra vez? Como outra vez? E por que se sabe que é o 25? Porque naceu Jesús. Dícese. Como dices? Dícese que naceu do 24 por 25. E hai 2000 anos. Meu pai naceu no 48, ainda non se sabe hoxe que día era. Son registros... O sea, que Abel Caballero, que me Sí. acaba de chamar ahora mismo por Sí. teléfono, quere prender mañán o alumbrao, Sí. Así que teñen que aparecer as luces, Antonio, Sí. que é o único que facemos en todo o ano. Imos a Vigo, poñemos as luces, recollémolas, jardámolas no almacén e agora Listo. volvémolas a sacar. Non é Chupao. tan complicado. É que está perfecto. Xo dixo Pedro Sánchez, desde fora vese todo moi bonito. Iba a mirar ahora, pero teño o reloj no relojero. A ver cando mo dan. Dime, Bruno. Vale. Ok. Vou pa aí logo. Veña, chao, Bruno. Que pasou? Bruno novo, que contratou o novo, Sí, chaval que pasou? novo. Que apareceron as luces. En donde? Estaban no galiñeiro. E as jaliñas? As jariñas corjadas do árbol. Houve un malentendido aí. Liouse. Antonio, por Dios, Liouse. Por Dios. Bueno, xa lle dixen que isto parece fácil, pero ten a súa ciencia, isto hai que estar moi centrado. Vai a buscar as luces. Vou polas, Venga. Ve. Boa mozo. Ai, Dios mío, Antonio podelle a presión e non me extraña, porque xogámonos moito cada Nadal. Abel Caballero depositou toda a súa confianza en nós, de casualidade, tamén vos lo digo, porque fai uns anos el colleu o listín telefónico buscando empresas de alumbrado e veu bombillas de Vigo e dixo, pois xa está. E punto. E veu nos dios a ver. E mirade que o meu home dicía que tiñamos que montar luces de Orense. Dixen yo, home, por favor, se en Orense non teñen luces nin no ayuntamiento, madre mía. Antes de falar do tema da luz, jefa, díxeme Bruno, díxeme a mí, porque dalle vergonza dicirlle a usted. Bruno leva pouco tempo na empresa, pero bueno. Bruno dice que quere cobrar de acuerdo a súa categoría, quere cobrar de acuerdo ao que el vale. Xa mo dixo 1000 veces, pero é que ao menos non lle podo pagar. Por convenio. Que che iba a decir eu? Sí. As luces, Atopamos as luces, está no camión xa. Meter as luces está no camión xa. todas. Están todas, sí. Contástelas. Como? Contaste las luces. Se contei as luces? Sí. No. Pois hai que contalas, Antonio. Como vamos contar as luces? Si son X millóns de luces. X millóns no, Antonio. Son 12 millóns de LEDs. Non X millóns, son 12 Pois se xa millóns. as contou usted, xa está. Non os contei eu. Tenes que contar usted, pero ten que haber 12 millóns de LEDs. Pero que eu non sei, non creo nin que sepa contar hasta 12 millóns.
Pero quen vai contar eso, Dios mío? Esos son cifras que se dicen cifras aproximadas. É como se dice, en España viven 50 millóns de personas. Quen non sabe? Quen vai polas casas preguntando canta xente vive? Dícese... Iso é orientativo. É orientativo, como as direccións prohibidas na Illa de Arosa. Que non é orientativo. Xa sabes que Abel é moi riguroso con eso e Abel vai contar todas. E se non hai os 12 millóns de LEDs, vamos ter un problema, Antonio. Bueno, pois xa está, vámonos contar, vale? Vale. Bueno, vámonos contar, non. Vainas contar a Bruno, que leva menos tempo na empresa, e toca facer ese traballo a Bruno. No. Que é un novato. No. E por que non? A Bruno non o contratei para que contara LEDs. Ah, no? No. Pero non me pode axudar a mí a contar, Bruno. Non me pode axudar a contar. Antonio, aquí traballamos nesta empresa, cada un fai o seu, vale? Hai que ser rigurosos. A Bruno non o contratei para contar LEDs. E para que contratou a Bruno, entonces? A Bruno contrateino para que comprobe se os LEDs funcionan ou non funcionan. Ti cóntalos Sí, e el mira se encende ou non encende. Efectivamente. Jefa, Que? usted sabe que a Bruno falta un ollo, non? Sí. E como comproba se encende? Pois con un ollo ve si encenden e co outro as que non. Hombre, que de verdad. Xa lle tiveron que dar boa subvención para contratalo, eh? Bueno, Vai vámonos. contalas. Fai favor, Antonio. Vamos, Bruno, por aquí. Aí está, Abel chamando outra vez. E diredes vos, por que sabes que Abel? Porque este teléfono solo ten Abel Caballero, porque solo traballamos para él. Dígame, alcalde. Sí, todo controlado. 12 millóns de LEDs, ni uno más ni uno menos. Sí, en breve se lo estamos aí colocando. Venga, gracias, alcalde. Chao. Venga, chao, Bruno, a modo. Mirad por onde vas. Bueno, listo. Reconto feito, xa están contadas. ¿Están todos? Tan. Todos. Tan aí. Tan aí as luces. Todos. Ali, cantas eran? 12 millóns. Falta unha. Como que falta unha, Antonio? Por que falta unha, Antonio? Falta unha porque que máis dá 12 millóns que 11.999.999. Non pasa nada se falta unha. Que non é o mismo, Antonio. Que teño a Abel chamándome por teléfono que ele está pendiente e dixo 12 millóns. E teñen que ser 12 millóns. Ti queres ter problemas con Abel? Xa. Porque eu, no. Porque é do que vivimos todo o ano. Bien. Vale? Falta unha. E diga unha cousa. Vou a comprar. O que? Compras un LED e listo. Pero Falta un LED. Ti estás mal da cabeza. Que vas comprar? Un LED. E onde hai LEDs a estas alturas, Que están todos os LEDs encendidos, que xa é Nadal. Non hai ningún LED por aí que non este encendido. Sei eu onde hai LEDs. Donde hai LEDs. Sei eu onde hai LEDs que están sin usar nesta época. Que non se están usando ahora mismo. Donde? Millóns. Donde? No tráiler da Panorama. ¿Sí ou non? No tráiler da Panorama hai LEDs, E o Panorama está en Punta Cana, que salieron outro día en Land Rover, que están de vacacións en Punta Cana. Me chamou do hotel. De que? Dixo, a Carmarín que tuveron que cambiar a auga da piscina. Se lle parece bo ali, collo a Panorama, por un a Panorama non se vai enterar tampouco. Vale, por un non. Se lle quito unha persona que cante, sí, porque son poucos os que canta. Pero se lle quito un LED, no. Collo un LED a Panorama e listo. Collo un LED ali a Panorama. E un LED, aí está. Corre, Antonio. Dous días máis tarde... Aquí está Abel, seguro que nos quere felicitar polo traballo. Que tal, alcalde? Dígame. Que? Como que ardeu un árbol?
No, espera un momento que quero mirar. Vale. Vale, perdoe, alcalde, non vai volver a pasar, perdón. Antonio! Antonio! Que pasou? Vistes o que acaba de pasar? Vistes o que acaba de pasar? Que pasou? Está en internet en todos lados. Que pasou? Prende o lume unha bombilla. Unha bombilla, porque un LED non é. Isto non é LED, con LED non arde, sí. Efectivamente. Pois este puñámolas nós. Pois acaba de chamarme ahora Abel Caballero. É que aí no árbol me tiño o LED da Panorama, Fostes buscar o... Bueno, un collín me puxen aí. a Panorama? O LED, mire. Te llevo aquí no meu móvil, mire. Aí estou de Vilar. Aquí está. Eu, como me mandou usted, collín un LED, unha bombilla Panorama. Por cardería. Tiñas que coller o LED do escenario da Panorama, non do faro do camión.